material reciclado. Tele mala. Oh, vaya. Ai, que pouco lle faltou. Mima, é unha auténtica antigüidade. E mesmo ten mando a distancia. Teño o presentimento de que imos ser moi boas amigas. Ninguén se vai interpoñer entre nós. Poppit, cuidado! Tes que mirar de andar con algo máis de fino porque podes levar algo por diante. Ai, non, espero que non se estragara. Parece unha desas caixas modernas con imaxes en movimento. Sí, hoxe en día chamalle tele todo o mundo. Encontreina no vertedoiro e agora é miña. No vertedoiro, dis? Pois logo penso que che debía dicir unha cousa sobre ese traste. Pura logo, porque teño que traballar un pouco nela. Que resulta que non me acordo moi ben do que era. Pois nada, teño que marchar, xa mo contarás se te acordas. E agora vou poñer esta pequecha a traballar antes de que a vexan os demais. Mirade! Mima! Si, unha tele! Que ben o imos pasar! Ai, Pip, pip, pip! Xa empeza! Deixademe un pouco sitio. A ver, preparados? Estades todos cómodos? Vamos alá. Ai, mamá, ata ten mando e todo. Ei, sen acaparar, Poppit, vamos ver outra cousa. Pero se acabo... Quen quere ver Lobato? Sí, eu quero. A multitude manifestouse. É Lobato. El vai nos salvar. Sí! A vida no rancho nunca vai volverse la mesma. Vaya, pois sí que che está todo ben silencioso hoxe por aquí. Sei ben o que dis. Non tiven cliente ningún en todo o día, non sendo ti. Pourquoi? Será porque a min me esqueceu mal que cociñas. Sí, claro, aquí Pero, todo o mundo é en un experto realidade, os outros están no alpendre mirando para esa caixa de imaxes en movimento. Alégrome de que ti non foses mirar Como por que aí. temos televisión? É porque non mo dixaches antes. Xa sei o que vou levar para comer. Flocos de millo, grande idea, Gilly. Trae algúns para aquí. E despois, a ver se fago unha pizza. Cantas canles podes sintonizar? Shhh, menos falar e máis atender. Apaña esa. Que pasada! Lobato detrás de ti. A vinganza é miña. Que pasou? Que foi iso? Volve cambiar, volve cambiar. Tranquilos, foi un corte para a publicidade. Que ven un programa de moda. Genial! Non! Está ben, volvo vos poñer o vosso estúpido programa, pero despois toca a min decidir que vemos, vale? E remata así o episodio final desta temporada de... Ai, pode ser! Por que é tan injusta a vida? Home, decepciona bastante para ser o último episodio da temporada. E agora, volta ao programa de moda. Queredes calar? Toléame da cabeza que a xente fale durante os vídeos musicais. Música agora, non me moles. Pois sí, os top 10. A bailar, cariño. Ajá. Ei, eu tamén vou bailar. Ala, tal como a min. Apetecevos ver un programa de bois patinando sobre xeo? Non? Non, por favor. Vale, como que irades. Exactamente, amigos. Nada menos que 17 bois ben grandes lanzándose en monopatín desde unha altura de 10.000 metros desde o chan, onde se van encontrar cunha rampla pola que desplazarse para teren que atravesar despois un anel de lume. E agora, señoras e Ocórresevos algo que un boi non sexa capaz de facer? Sí, conservalo, mando. Por favor, papi, non poñas un programa de bricolaxe. E logo tes medo de aprender algo? Aprender? Non, niso non pensara. O programa dos tres porquiños. Utilizando as ferramentas eléctricas Brainer máis modernas do mercado, imos construir casas elegantes e respetuosas co medio ambiente, de palla, de madeira e de outros materiais reciclados e baratos dos que abundan cerca de nós. Abúrrome.
Que raro é todo isto. Teño visto cousas máis raras. Dame o mando que volas ensino. Xa, como se alguén lle interesase ver un programa de gatos, trae aquí. Non, agora vamos ver Quietos algo. todos, que a miña quenda aínda non acabou. Rompeu o mando. Non! Ai, agora imos ter que ver este programa tan malo para sempre! Estou seguro de que a esa televisión lle pasaba algo. É igual, xa son grandes, ven a saber que facer. Que pare xa! Do outro xeito, dalle a volta. Así, veña, apura, cambia. Faltoulle pouco. Temos que colaborar todos porque senón estamos perdidos. Ten que haber un xeito mellor de solucionar isto. Quen teña o mando debe ter a madurez suficiente para controlar o poder que contén. A única cousa razoable é deixar que o teña eu, vale? Diso nada. Ten que ser algo que lle guste a todo o mundo. Como, por exemplo, a miña comida. Así que o chef de metal seguro que vos vai encantar a todos. Que dis? Iso é o peor que hai na tele. Déixame probar a min. Non, faltache sabedoría para tomar as decisións correctas. Pois ti, sendo tan sabio, debías decidir soltar iso xa. Rapaces, non fai falta tanta tensión, oístes? Gili, dame a min ese mando. Anda, non mires para baixo, mírame pros ollos, pros ollos. Estira o brazo a modiño. Moi ben, xa che falta pouco. Estalo facendo moi ben. Xa está, acabouse. Onde está? O mando está aquí, nos meus queridos pezuños. Enganounos a todos. Pois sí. Oh, que tal chegamos? Facendo trampa para o beneficio persoal. Iso non está ben. Damo agora mesmo. Toma, irmá. O meu astuto plan foi genial. Vamos ver algo de bo gusto para variar. Que aburrido. Por que? Por que temos que aturar isto? Que pasada? Que cores tan bonitas. Coñezo ben a miña irmá, non se vai render sen pelexar. Pero tes un plan, va que sí. Que se teña un plan, non? Estou vos oindo conspirar. Falade máis baixo que quero ver a tele. Perdoa, mulo. Si hai que facer isto, Moito mellor. boa idea. Vos seguídeme. Que estades facendo? Nada, o que pasa é que o teu peiteado parecenos bastante raro. Non sei se me entendes. Parece. Está un pouco... Claro, como se me fose deixar enganar por iso. Pra atrás agora mesmo. Non, en serio, mírate no espello. Ai, non, non! Conseguímolo! Corrección, conseguino eu e agora é meu. E agora chegou a hora do can raro e estúpido. O programa no que vos imos ensinar cans estúpidos facendo cousas que os deixan quedar como a verdadeiros estúpidos. Este sí que é un programa dos vos. Un co que o podemos pasar todos ben. Non, atrás todos, con malo. Agora teño eu o poder. Non, non te está. Nin ti tampouco. O premio do roscón tocoume a mí. Que silencio hai aquí. Demasiado. Esta televisión enfeitizounos a todos. Agora xa me acordo. Espero que non sexa tarde. Rapaces, xa me acordou. Sentar demasiado cerca da pantalla da televisión durante períodos de tempo prolongados pode ser malo para a vista. Ei, pero que está pasando aquí? Era o que eu temía. Xa volo advertín. Non levades aquí máis que 8 minutos e mirade xa o que vos fixo. Xa vos chegou de televisión para un día. Non, toda a televisión do mundo nunca é demasiada para un día. Este aparello escuro e malvado vai volver dereitiño pro sitio escuro e malvado do que veu. Non,
favor. Sí! Bo... Rematou a festa. É hora de sair e tomar o aire. Aí vas! É que che vai a ben. Hola, Drumstick. Que? Acordaste de min, Drumstick, non si? Hai unha chea de anos. Éramos moi amigos. E sabe lo que? Volvín. Vivía na cidade, pra aldea forundar unha vida nova nunha granxa peculiar. Aventuras e retos a cachón, con moita diversión.